pasado, nos que vos decía que en algún momento íbamos a afondar las cuestiones científicas que nos permitían explicar qué acontecía co amidón o amido cando cociñábamos, pois con calquera un destes que teño aquí, imos a explicar o que acontece cando os cociñamos con eles, cando nos empregamos, cando utilizamos este tipo de produtos na nosa cociña. Así que, xa sabedes, empezamos no ano, pero non perdemos as costumbres do anterior. ¡Dale, porque comenzamos! Cuestións científicas dunha das cousas que máis vos prometín ao longo dos vídeos anteriores, do ano anterior, en non só nun vídeo, senón en varios, que era o de tratar de explicar o que acontecía na xelatinización e retrogradación do almidón cando cociñábamos as patacas para facer purés, cando cociñábamos o arroz para facer sobremesas como arroz con leite, ou cando cociñábamos as pastas, que son todos alimentos moi ricos ou con un elevado contido en este almidón ou amido, que non é máis que un polímero ou hidrato de carbono ou carbohidrato complexo, complexo porque presenta unha estrutura moi complexa, moi ramificada, unha madeixa ramificadísima de moléculas de glucosa, que é o azúcar máis simple, o azúcar que empregamos para nutrir as nosas células e que en conxunción con outros azúcares pois forman todos os azúcares que consumimos nos restos dos alimentos, que a veces te de ollo a piollo, te de cuidado con os etiquetados, poden aparecer con outros nomes que se queredes afondaremos neles en outro vídeo na canle, porque a veces podemos levar sorpresas e non aparecer a palabra amido, almidón ou azúcar ou glucosa directamente. Ben, pois, estas glucosas se ramifican un montón mediante diferentes tipos de enlaces, forman unha estrutura moi complexa, que no caso da pataca se dispón formando en o arroz tamén, en a pasta tamén, só que na pataca é máis fácil de observar o microscopio, que é o que nos permite que nos poñamos preto dos nosos ollos estas estructuras, simplemente tinguindo unha fatía moi finiña de esa pataca con yoduro potásico, que vai formar un complexo entre o potasio e a pataca e este yoduro potásico, que nos permite observar eses graos de almidón. O almidón dispónse formando graos con anéis concéntricos ou círculos concéntricos semellanzos que observamos cando cortamos unha árbore, vemos que ten pues, os anéis ou os círculos concéntricos que indican os períodos de crecemento. Tamén o podemos observar nas escamas dos peixes. Pois ben, cando cociñamos esa pataca, cando fervemos ese arroz, cando cociñamos esa pasta, eses graos de almidón presente sufren unha modificación por ese aumento desa temperatura de 100 ou 120 graus Celsius aos que sometemos. O que provocamos é que se rompan os enlaces das moléculas de glucosa que constituen o almidón, rompemos as ramificacións e o grao de almidón é capaz de aumentar o seu tamaño porque absorbe parte desa auga da cocción modificando o tamaño dese alimento. Por iso observamos diferencias no tamaño entre un grao de arroz cru con respecto a un grao de arroz cocido, entre un fideo cru e un fideo cocido, ou un macarrón cru e un macarrón cocido. No caso do espaguete dun tallarín, a lo mellor costanos un pouco máis ver esa diferenza no tamaño. E no caso das fatías da pataca, se as cortamos moi finas, a lo mellor observamos tamén unha diferenza de tamaño, pero tamén a lo mellor non é tan apreciable ou distinguible ou máis fácil ou de ver como ocorre no caso do arroz, non? Que realmente ese hinchamento é moito máis visible. Pois ben, iso ocorre por ese proceso de xelatinización. Se forma, eses graos adquiren a forma dun xel,
unha solución de Shell que te chaman dende o punto de vista químico, que é o responsable dese aumento de tamaño nos alimentos e deses cambios estructurais. Cando deixamos a refriar esas patacas, cando deixamos o puré ou cando deixamos a refriar ese arroz ou arroz con leite pois nas neveiras ou nas xeladeiras ou a pasta mesma, vemos que cando imos a comelo está moito máis endurecido. E isto é porque prodúcese a retrogradación dese almidón. Isto que quere dicir que volvemos ao estado original do almidón. Cando baixamos a temperatura, digamos que favorecemos que esas moléculas de glucosa pues, volvan a formar esos enlaces que as unen e que as permiten todas esas ramificacións e todas esas unións tan complexas e que o grao volva ao seu tamaño original. Sobre todo se o enfriamento é moi brusco, moi rápido, ocorre de moi axiña, este endurecemento é maior e ademais podemos observar como sae parte desa auga absorbida no proceso de xelatinización e vemos como queda pois, no puré arrefriado ou no caso das patacas arrefriadas como poden soltar gotiñas de auga ou no caso do arroz con leite cando o retiramos coa coller pois observamos como quedan restos de auga. E este é o proceso de retrogradación do almidón. Con isto rematamos o obxectivo principal do vídeo, que era explicarvos o que acontecía na xelatinización e na retrogradación do amido ou do almidón destes alimentos cando os cociñamos. Pero tamén vos quería facer mención ao almidón ou amido que máis podemos empregar na cociña, que temos, digamos, de xeito máis directo, que é o amido de maízo ou amido de millo, que tamén coñecido como fariña maicena, non? Que é o nome comercial, que se emprega para pois, espesar as preves ou para, en algúns casos, facer que as roupas que cando se lavan, pois, para facilitar o seu pasar o ferro, pois se atope máis endurecidas, non? Que se chama o proceso almidonado. Pois nos laboratorios antigamente, gracias ao efecto da xelatinización do almidón ou do amido, empregabas este amido de millo ou de maínzo ou esta forma comercial directamente donde temos o amido directamente, non temos que extraelo do alimento, para facer xeles cos que observaban partículas ou compostos tan importantes como son as proteínas ou o noso ADN, o noso ácido desoxirribonucleico, ou o material que nos permite transmitir a nosa información xenética de xeración en xeración. A día de hoxe, estes xeles de almidón xa non se fan porque costan moito de facer, son moi pouco estables, e cando se aplica electroforese pois non se pode ver como cando aplicamos esa corrente, por iso é electroforese, como corren ou se observan ben ese desplazamento según o tamaño desas moléculas de ADN ou esas proteínas en función da aplicación da corrente que lle empreguemos. Hoxendía existen kits comerciais que xa facilitan moito o proceso, incluso xa hai outro tipo de xeles que favorecen moito esta técnica, pero quería vola deixar como curiosidade. Pois ben, remato aquí o vídeo, espero que cumpra con o meu propósito de ir facendo vídeos cada vez máis curtos neste novo ano que comeza nesta canle, na que seguiremos cumprindo coa misión de explicarvos o que acontece dentro do punto de vista científico nas nosas cociñas, nos nosos fogóns. Moitas gracias por chegar até aquí, suscribidevos se ainda non estades suscritos, compartide para que todo o mundo coñeza o que acontece nas cociñas dentro do punto de vista da ciencia, dadle unha tapiña para enriba se vos gustou o vídeo e a campainha se queredes estar ao pendente de novos vídeos que irei subindo e que espero que non tarden tanto como neste comezo de ano que poida pues, seguir coa periodicidade que viña facendo no ano anterior. Un bico moi grande para todos, moitas gracias por seguirme,
Sabes, apoyarme, por estar hasta aquí y seguir en este año nuevo que comienza. Un aperto muy grande para todos, un bico muy grande y vémonos en el siguiente. ¡Beca! ¡Loba a todos!